Boa tarde, señor conselleiro. Sinceramente, eu, de non ser que vostede aproveite esta súa comparecencia para presentarse aquí a súa dimisión, non lle atopo xa demasiado sentido. Transcurriron prácticamente 2 meses desde o inicio do curso escolar, se denunciaron por activa e por pasiva, por parte de todos os sectores da comunidade educativa, os recortes que supuxeron este inicio de curso, e, dende logo, eu non entendo que se poda facer un alegato triste, deslucido, descafeinado, diría, como que fixo vostede hoxe aquí. Pero o certo é que, ainda que non dimita, ainda que vostede non tome esa decisión, é de feito un conselleiro dimitido, un conselleiro pretérito, un conselleiro que perdeu toda a legitimidade diante da comunidade educativa que nin de lonxe se sinte representado por vostede. Vostede é un conselleiro desahuciado mesmo pola justicia. A eses niveis ten chegado vostede acumulando unha retaíla sin precedente, sin precedentes de sentencias judiciais. É un conselleiro en retirada, vislumbra xa novos horizontes políticos. Por iso eu me pregunto seriamente que favor lle fago á comunidade educativa, que favor lle fago os asistentes a esta sala facendo un novo repaso, unha nova mención a retaíla dos seus recortes. Creo que non sirve de demasiado. Vostede permanecerá aí, sentado como unha estatua de sal, e nada cambiará. Por lo tanto, que podo decirlle? Que podo facer? Un agravio, un prego de agravios, non? De todas as súas políticas educativas. Eu desisto, yo lo confeso, desisto de convencelo, de intentarlle facer rectificar. Eu intento, ademais, falar dos recortes neste inicio de curso absolutamente imposible. Necesitaríamos o pleno completo, non abundaría. E de que serviría? Pois a verdade é que de nada. Vostede xa está máis alá do ben e do mal. Diría que está incluso no máis alá da política. Diría incluso, se me permite, que vostede un cadáver político. Me recorda vostede o protagonista daquela célebre película, O Sexto Sentido. Aquel que non sabía que estaba morto e deambulaba pola cidade, ata que alguén, outro cadáver, outro fantasma, unha un espectro, lle dixo que estaba morto. Supoño que a vostede, algún que outro cadáver político, seguramente algún que ten sentado nas súas bancadas, lle terá que decir, pois, que é un cadáver político, que é un conselleiro amortizado para a comunidade educativa, que, como lle decía antes, non se sinte representado por vostede. Dende logo temos claro que non imos a subir a este estrado un día e outro tamén a analizar os seus recortes, darlle datos, facer estudios rigurosos para que despois vostede se salga polas ramas como fai habitualmente. Non imos a facer, non temos complexo de cacatúas e ademais, non queremos sucumbir ao mito do eterno retorno, non? Creo que parece que vostede nos somete cada inicio de curso, non? O curso iníciase con normalidade, unha especie de letanía plumbea, diría, non? Polo tanto, que poderíamos dicir deste inicio de curso, non? Pois, caos e improvisación, o de sempre, al 11 se iniciou, según vostede, con normalidade, sin embargo, os centros denuncian que vostede publicou os decretos durante o verán, algúns decretos de desenvolvemento como de currículos, co curso xa empezaron hasta ese extremo, a FP básica, que se está a convertir os centros en aulas, evidentemente xa superadas, esas aulas dos torpes, esas aulas de castigo, onde van os nenos que teñen máis dificultades, sin medios por parte dos profesores, sin profesorado de apoio, sin profesorado para atender a diversidade, construen vostedes novos guetos educativos. A plataforma do libro digital, onde os materiais non están disponibles en lingua galega, para vostede a presentou aquí como todo un éxito. O desmantelamento da rede de orientación, onde se ascriben centros de primaria a centros de secundaria, se suprimen prazas de orientadores e un longo, etc. Recortes en profesorado para atención a diversidade. Unha diminución. Ahora sí temos a cifra, parece, cando vostede facilitou o censo de docentes as forzas sindicais e constatan que son máis de 2.200 docentes comparados con o 2009. Eu fun crédulo, creín as súas cifras. Decía vostede que eran 1.250 efectivos menos. Parece ser que non é así. Por tanto, ese é o escenario. Ese é o escenario no que nos movemos. Pero eu, como lle decía, non teño interés en sucumbir nese mito do eterno retorno. O que sí me gustaría tan siquera é demostrar, descubrir
o que se agocha detrás desa fachada gris que constitúe os seus recortes. Porque pode ser que vostede non sexa precisamente un sabio en materia educativa, nin tan siquiera un erudito, pero tampouco un ignorante. Eu definiría máis ben, como dice Carlos París, un sapiente. Vostede sabe o que fai, sabe o que conleva e coñece as consecuencias, e por eso me parece tan grave que faga o que está a facer. Vostedes están a conseguir, están a intentar conseguir transformar o que é un proxecto de creación de un sistema educativo público, de acceso a un dereito a educación que costou máis de 30 anos conseguir e están intentando transformar. Vostedes pretenden acabar cos principios reitores do que debe ser ese dereito a educación pública, universal e gratuita. Vostedes mudan o principio de cooperación e solidaridade que debe rexir calquer sistema educativo polo principio de competitividade, é a nova e sacrosanta palabra, cambiando o que era a transmisión de saberes culturais, esa era a función da escola, pola transmisión de competencias, aprendizaxe competencial, ao que vostede reiteradamente se refire. Vostedes mudan o principio de colaboración e solidariedade fundamental nunha sociedade, polo principio de rivalidade. Someten os alumnos a sucesivas reválidas e probas, establecen rankings de centros en función dos resultados desas probas e someten toda a súa política educativa aos informes PISA. Mudan o principio de educación inclusiva, todo un logro do que é os sistemas educativos modernos, e o cambian pola exclusión e pola marginalidade, creando vetos educativos, centros e medios para atender a diversidade. Vostedes crean itinerarios temperás para seleccionar de xeito cada vez máis cedo o alumnado e crean ese caixón desastre de FP básica. Mudan o principio de igualdade de oportunidades, outro dos grandes ideais do ensino público, pola educación elitista e segregadora que constitúe a ONCE e as subvencións a centros segregadores do alumnado en función do seu sexo. E mudan, pretenden mudar o principio de altruismo e búsqueda do ben común polo sálvese quen poda, polo individualismo e polo egoísmo, e o fían todo, así o fai a ONCE na súa introdución, o talento individual. Vostedes mudan os principios de educación pública, universal e gratuita polo reinado do lucro e do interés particular e mesmamente polo beneficio empresarial. Establecen convenios con fundacións para o ensino, por exemplo, coa Fundación Latorre para a formación de profesorado, coa Fundación de Bankia para a formación profesional dual, co BBVA e así un largo, etcétera, externalizando servicios que son exclusiva responsabilidade súa. Mesmo cambia o paradigma educativo, pasando dun enfoque constructivista construído con moitísimo tempo para voltar a un conductivismo que concibe o alumnado a un mero receptor de estímulos para dar determinadas respostas. Esa é a súa volta atrás á educación de hai cando menos 50 anos. Vostedes convirten os usuarios dos servicios públicos, como por exemplo os usuarios do servicio de comedor, en menos clientes que pasan a pagar por un servicio e en base a eso que pagan incrementan os orzamentos dos comedores e en base a eso abren novas plazas. Esa é a realidade. E o máis grave de todo, cara onde nos leva ese modelo de educación? Porque cando falamos de educación, falamos tamén do modelo de sociedade que queremos. Non estamos a falar de calquer cousa. Falamos de que hoxe en día xa o fillo dun obreiro, o fillo dunha persoa con poucos recursos económicos ou culturais, ten que someterse a unha especie de lotería para empezar con 3 anos e rematar aos 16 anos a escolaridade obligatoria con mínimas probabilidades de éxito, sin apoios, sin capacidade para recibir reforzos, sin capacidade para que o sistema educativo resolva esas desigualdades coas que partimos os cidadáns cando chegamos á escola. Creo, xa lle dixen unha vez, que vostede non é consciente da importancia do seu posto. Vostede non é un conselleiro calquera, non é o conselleiro de Facenda, non é o conselleiro de Industria. Vostede se ocupa desos nenos de Mandilón, os cos que se vai a sacar as fotos en todos os inicios de curso. Non é calquer cosa e nunca se lle escoitou queixarse dos poucos recursos que dispón. Que algo lícito, supoño que esa pequena discrepancia lle permitiría no partido. Por eso, insisto,
insisto e remato como empecé. Vostede xa non é o conselleiro de Educación, é un conselleiro pretérito. Aproveite hoxe aquí a súa comparecencia para dimitir e, dende logo, a comunidade educativa lle vai agradecer. Máis nada, moitas gracias.